E moito cuidado tamén coa esta nova xornada na que estamos de temperaturas de récord en Galicia. Están activados avisos por calor en zonas das provincias de Lugo e Ourense. Hai que buscar a sombra, hai que hidratarse ben, sobre todo nas localidades de interior como onde estás ti, Demetrio. Sí, incluso en remansos como este no que nos atopamos aquí en Arnoia estás en mellor a sombra. 31 graus marca agora mesmo aquí o termómetro e as previsións apuntan que ao longo destas próximas horas aquí en Arnoia poderían acadarse esa cifra récord que se registraba no ano 2017. Nun día de mes de maio, 39 graus. Si é verdade que a sensación que estamos a ter é que nunca fixo tanta calor, pero hai que recordar, por exemplo, que o ano pasado en Ourense, o 29 de maio, chegaronse aos 38,1 graus, moitísima calor, que está tendo a sensación de que estamos xa en verán. Así que aproveitar remansos como este no que nos atopamos, eso sí, a sombra. Está o día para andar sen camisa en Ourense. Para andar así a cuerpo descubierto, vengo de las termas, de refrescarme. Nas termas, as pozas de auga fría apetecen máis que as quentes. A agua quente no. Casi mellor a poza fría hoxe. Hai tempo na quente, pero despois irá fría a menudo. O día arrincou xa caloroso na provincia, especialmente en Valdeorras e nas zonas de montaña. En Calvos de Randín, famoso polas mínimas do inverno, non baixaron dos 20 graus esta noite. O mesmo ca en Baltar ou no Xurés. En Rubiá, comarca de Valdeorras, xa pasaban dos 24 graus ás 5 da mañá. Sobre todo se nota un montón la diferencia de la mañana y de la noche, que a la noche sigue haciendo un calor increíble, que hasta cuesta dormir. De momento ainda vou levando. Ainda non queceron ben os pisos, ainda teñen que hacer máis. Desde temprano, mucho calor. Ahora debe hacer más de 25 grados. Leiro e Arnoia registraron onte máximas impropias dun mes de maio, superiores aos 36 graus, pero por debaixo aínda dos 39 do récord histórico que houbo na Arnoia en maio de 2017. Muchísimo. É inaguantable. Aquí en Gomariz ainda, bueno, un poquinho máis fresco, pero aquí é terrible. Leiro sempre foi quente. Leiro sempre foi, somos unhos das máximas. Este é o Ribeiro, a fama do viño. E entonces, pois, aquí ten que madurar. Na cidade de Ourense, o récord de temperatura no mes de maio bateuse hai un ano, o 29 de maio de 2025. Os termómetros alcanzaron 38,1 graus. Onte quedou moi preto, 37,5, e hoxe volve a haber previsión de rebasar os 36. É un paraguas de protección solar, porque senón acabamos aquí feitos uns churros. Prácticamente no debía ser esta calor nel mes de maio. Nel mes de junio todavía, pero en este... No conxunto da provincia de Ourense hai preto dunha trintena de concellos en aviso amarelo polas altas temperaturas, na Conca do Miño e na comarca de Valdeorras.